Acóllenos esta preciosa igrexa de Santa María para presentar o libro de Historia de San Clodio, para o que contamos coa presenza de Francisco Sandoval Perea, historiador e arquiveiro do Arquivo Municipal Histórico de Ourense, que tomará a palabra en primeiro lugar. Tamén nos acompaña Celso Rodríguez Lourido, párroco da Nosa Senhora de Fátima e natural da Ponte de San Clodio. Entre ambas as alocucións, Fran Díaz Gómez, Neto Justo Gómez de Cabo, que fora guitarrista da antiga rondalla de San Clodio, acompañado por un amigo, Pedro Hernández, que creo que non me antecedentes en San Clodio, pois interpretarán un par de pezas musicais. E, por último, pero non menos importante, tomará a palabra Frutos Fernández González, fillo de San Clodio e autor da obra que aquí se dá a coñecer. Excusa a súa presenza por estar de viaxe en Francia, Lucila Ventoso Casais, directora de Andavida, editora que ia presentar inicialmente este acto, que manifestou un férreo compromiso de comezo con este proxecto, que se supón que será o último para el editorial. Moitas gracias pola vosa presenza. Toma a palabra Francisco Sandoval. Bos días. Antes de nada, quero agradecer a Frutos a invitación a participar na presentación da súa historia de San Clodio. Coñecen a Frutos a durante os 17 ou 18 anos no Arquivo Histórico da Provincia de Ourense, centro do que el era, así, de investigador, no que eu traballaba en traballo como arqueólogo. Con frecuencia conversábamos sobre cuestión de historia local e fomos entablando unha amizade que se afianzou cando me propuxo colaborar con el un traballo sobre San Clodio alá por ano 2000. Eu non son natural de Ourense, provincia de Ourense, e aquela experiencia deu-me a oportunidade de descubrir a fondo o Ribeiro de Ávila e en particular San Clodio e a súa historia a través dun guía excepcional que coñece ao detalle cada pano desta terra. Como saberán, a maior parte das persoas presentes, Frutos estudou Ciencias Químicas e Económicas e exerceu Ciencias Químicas e Ciencias Económicas e exerceu profesionalmente como catedrático do Instituto de Física e Química durante 39 anos. Pero máis alá desta formación práctica académica no ámbito das ciencias, a súa curiosidade abarca case todas as polas do saber, particularmente as humanidades, a historia, a literatura, a lingüística ou a filosofía. Por iso, pódese encargar a Frutos do perfil científico humanístico dotado dunha privilexiada visión da realidade. Por sorte, o seu saber compárteo coas súas amizades na súa faceta de bon conversador e cunha audiencia máis ampla a través das súas numerosas publicacións, libros, artigos en revistas especializadas e artigos de prensa. Eu procedo do interior da provincia da Coruña, un territorio que no pasado era a antítese do Ribeiro, e sobre cuxa historia local tamén temos estudiado algo. Coñecer a historia de San Clodio, do Ribeiro, da man de Frutos, axudou, por contraste, a coñecer mellor o meu lugar de orixe e, por extensión, a historia de Galicia. Xa que o noroeste peninsular é unha terra de contrastes e que se observan grandes diferenzas entre as comarcas que a componen. Pouco ten que ver co Ribeiro, os litorais Atlántico e Cantábrico, ou coa zona de montaña de calquera das 4 provincias galegas. Esa diversidade, distinta no pasado, recóllese en traballos de historia local referidos a diferentes comarcas, traballos que permitiron confeccionar nas últimas décadas unha historia de Galicia que reflicte eses contrastes, superando as xerarquizacións de tempos pasados. Os traballos publicados por Frutos sobre o Ribeiro ou sobre o Terra do Arcellón xa contribuíron a esa historia xeral que ten en conta as particularidades comarcais, como prova o feito de que eses traballos teñan sido citados en publicacións académicas. Sen dúbida, a historia de San Clodio que presentamos hoxe será obxecto da mesma atención na medida
Así o defendía Marlowe, un dos grandes historiadores europeos do século XX, autor de referencia de frutos e inspirador, en boa medida, da súa historia de San Clodio, a parte do padre Jan, como el mesmo recoñece na introducción deste libro. A historia local aporta exemplos concretos e tangibles á historia xeral. Dito palabras de Hegel, Locke e Unamuno, que frutos reproduce na mesma introducción, a historia local é unha contestación a preguntas de historia xeral sustentadas sobre datos proporcionados por un campo de experiencia reducido, porque no pequeno, sabendo mirar, atopamos o grande, buscamos o universal no local. Disto dedúcese que calquera parroquia é un universo en si mesmo, e pode ser dicir, sen risco de exagerar, que o universo de San Clodio supera en riqueza a unha maior parte das parroquias rurais de Galicia. É suficiente, como darle unha ollada ao índice deste libro, para decatarse da fecundidade da súa historia e da multitude de aspectos sobre os que nos ofrece información. O feito de ser solar do mosteiro cisterciense daría para un solo libro, o mesmo que o estudo da súa cultura que lle aportou tanta riqueza e deu pulo a un portentoso crecemento demográfico, sen parangón en Europa rural do medievo e da Edade Moderna, así como a unha vida cultural máis rica que se loita observando o rural galego. Todas estas particularidades convirten esta parroquia un espazo de especial interés histórico. Este estudo sobre San Clodio pasa a formar parte do repertorio de traballos de historia local elaborados con unha metodoloxía rigorosa e baseados na consulta masiva de documentos de arquivo. Dito en outras palabras, estamos ante unha obra construída con materiais de primeira calidade que pasou a enunciar. En primeiro lugar, está cimentado sobre os alicerces da solidez intelectual de Frutos, resultado tanto da súa vida cultora e da súa inteligencia natural como das experiencias vividas na súa terra natal. Isto último permitible acumular un profundo coñecemento do medio, das xentes, dos traballos agrícolas, dos costumes e outros moitos aspectos do funcionamento da comunidade parroquial. En definitiva, o coñecemento de aspectos que non sempre están nos documentos de arquivo nin nos libros publicados, e que Frutos captou a partir da tradición oral transmitida por os maiores ou a partir da súa experiencia directa. Cuestións que se perderían para sempre se non foran plasmados nunha obra como esta. En segundo lugar, para a elaboración deste estudo, consultou milleiros de documentos conservados en distintos arquivos de Galicia e do resto de España. Isto supúxolle un extraordinario esforzo que hai que salientar, xa que implicou un desplazamento físico a eses arquivos e a dedicación de moitas jornadas de traballo para recabar información en documentos escritos en antigas grafías de moi difícil lectura. Para elaborar historia local non cabe outro camiño, xa que non adoitan existir publicacións nos que estea registrado. En último lugar, interpretou e ordenou esa información de maneira coherente para darlle forma ao relato histórico. Para isto, leeu a abundante bibliografía de primeira calidade, tanto española como estranxeira, que o guiou a hora de interpretar e contextualizar esa información de acordo coa metodoloxía dos profesionais da historia. En que Frutos afirme deste libro, afirma na introducción deste libro, que non pretendeu elaborar unha obra académica, o certo é que é homologable este tipo de traballos. E, sen dúbida, será un estudo de cita obrigada para calquera investigación académica que aborde a historia do Ribeiro e do conxunto de Galicia. Con todo, Frutos fixo un esforzo nada doado e que é de agradecer. O de escribir un libro no que o rigor non está reñido cunha lectura amena e accesible para calquera que queira chegarse ao pasado de San Clodio. O seu dominio da linguaxe e a súa capacidade narrativa, o autor reveste o traballo unha especial calidade literaria de cariz poético en algúns pasaxes nos que evoca sensacións vividas polo autor
sabe se dentro de 50 ou 100 anos alguén quererá darlle unha volta á historia de San Antonio. Serálle moitísimo máis sinxelo que Frutos, porque case todo xa está escrito neste libro. O que parece evidente de xustiza é que terá que engadir no capítulo de Xentes de San Antonio a Frutos Fernández González. Frutos, parabéns por este espléndido traballo. Muchas gracias.
poidera enamorada, quen poidera enamorada, meu amigo. tanto ardor e tantos anos nesta obra de historia de San Clodio
non é a ganancia, máis ben todo o contrario. É un amor ao saber, é un amor profesado a esta terra na que ti naciches e que te levou a transmitirnos este legado tan rico en historia, en cultura, en religiosidade. Perseverar e apreciar as tradicións dos povos é unha labor enriquecedora, pois as plantas que non teñen boas raíces levas o vento. Quero empezar, como son de San Clodio da Ponte, pois empezar por dicir algo da Ponte de San Clodio. Os da Ponte de San Clodio descubrimos coa lectura do libro que naceu como lugar da parroquia a finais do século XV e foi centro comercial do Ribeiro dentro do século XVI, impulsada polas feiras que allí se celebraban, con taberna, con botica, con comercio. A mediados do século XIX vaise deixando o esplendor porque pasa o Concello de Leiro e a construción da Ponte da Esperela a finais do século XIX apartaba o tráfico de Ribadavia a Carballiño da Ponte de San Clodio. No libro é importante tamén o que nos comenta frutos dos persoeiros que viviron nesta parroquia. Os persoeiros que destacan nun pobo son o que resulta pois darlle categoría e esplendor ao pobo. Destaca frutos a Eladio Rodríguez, que naceu o 24 de xulio de 1864 na ponte precisamente de San Clodio. Foi mestre do padre Samuel Iján. En 1888, don Eladio ingresou no Concello da Coruña como escribán interino, chegando ao oficial maior. O seu poema máis coñecido, Meu Ribeiro, recolle estes versos. Miña aldea de San Clodio, co seu antigo convento, meu campo de San Antonio, meu lugariño da Ponte, San Benitiño de Cuñas, alturas de San Lorenzo, Pontiña das Pontras, noitiñas de Salgueirao, remanso do Misieiro, campo da Esperela, onde tanto redundei canto era neno. Ben vos vexo a todas horas cos ollos do pensamento. Sinto-vos preto da alma, levo-vos comigo arreo. No ano 1917 fundou a coral coruñesa Cantigas da Terra, xefe de redacción do periódico Noroeste e logo director dirixiu o suplemento cultural chamado Nós, e que dá o título á famosa revista Nós, publicada en Ourense no ano 1920, e que deu nome a toda unha xeración, a xeración Nós, dos membros da coral foron, entre outros, Vicente Risco, Otero Pedraño, Ramón Cabanillas, Florentino López Cuevillas, Castelao. O 3 de maio de 1930 descúbrese a lápida que daba o seu nome a distinguida Praza Nosa
tamén era primo dos Cerecedo, que foi precisamente o primeiro alcalde de Leiro elixido democráticamente tras o franquismo. Don Alejandro Cerecedo tivo de compañeiro de estudios en San Clodio o padre Samuel. En 1911 fundou unha academia mercantil en Virigarcía da Lousa, de moito renome en toda Galicia. Dispón dunha rúa en Vilagarcía e un sobrinho seu, don Frutos Cerecedo, foi alcalde de Vilagarcía durante tres ocasións, no 36, 37, no 41, no 44, no 48 e no 52. A Igrexa de San Clodio, desde a Idade Media, a Igrexa parroquial produciu bastantes conflitos entre a diócesis e o mosteiro. En 1920, o padre Braulio de Santiago realizou as últimas reformas importantes, reparou arcos e columnas do templo, capelas absidais, laterais e dous artísticos púlpitos sustituídos no ano 1970 polos altuales de pedra. Pola construción das bóvedas da iglesia foi preciso sustituir o rosetón central da fachada por unha ventá actual que desluce a pureza da fachada. As campás de San Clodio tiveron tamén a función de defender a parroquia das Treboadas. As grandes tronadas de Mario e Xulio sempre foron moi temidas no Ribeiro e dun modo especial en San Clodio. Ás veces o granizo acababa con toda a colleita. Santa Cruz é unha das devocións que mellor defende do trono. Creíase que as campás tocadas axeitadamente podían aplastar o trono, non así as de Beade, que chamaban o trono e por iso rompeu varias veces a cruz do seu campanario. Dende comenzos do século XX ata despois do Concilio Vaticano II, no ano 1965, a parroquia de San Clodio foi como un centro de espiritualidade, centro de peregrinación. Da propia parroquia, das parroquias da contorna, acudían os fiéis a rezar e a confesar os seus pecados, mediante o toque dunha pequena campá dentro da iglesia, chamábase o Padre Benedictino requerido e acudían a atender ao penitente a calquera hora do día. Un servicio que se bota de menos hoxe en día, ainda que non tanto porque descendeu a praxis religiosa, en especial a praxis do sacramento do perdón. As cofradías son asociacións piadosas das parroquias que se ponen baixo a vocación dun santo patrono. Organizaban as diversas ceremonias religiosas, podía haber cofrades de outras parroquias, por exemplo, a cofradía do Santísimo Sacramento de Comarín tiña 110 cofrades en 1667 e 33 eran veciños de San Clodio. A cofradía de San Sebastián no 1579 tiña moita devoción a xente. A constitución desta cofradía obligaba ao mayordomo a enterrar a todos os pobres que morreron dentro da parroquia de San Clodio. A cofradía de Nosa Señora do Rosario en 1581 era a de maior devoción. Os primeiros domingos de mes e o día da patrona, que era o primeiro domingo de outubro, pois dice que se facía unha procesión moi solemne e acudía moita xente. A imaxe estaba presidindo e vestíase con mantos de diversos colores segundo o tempo litúrxico. Tiña moitos cofrades de Comarín, de Leiro, de Barzamedelle e de Osmo. A cofradía da Santa Cruz, en 1611, que terminou chamándose Amparo da Divina Galicia, a cofradía de San Bartolomeu e a cofradía de San Vieito, constituída polos monses benedictinos no 1903, chegou a
feira anual da Ponte de San Clodio era o 25 de abril, que era o día de San Marcos, pero a nós chegou a capela da Ponte como a de San Antonio. Coexistiu a devoción aos dous santos, San Marcos e San Antonio. Hasta hai pouco tempo, cando había rogativas, falamos moitos de nós, pois o día de San Marcos, precisamente o día 25 de abril, a rogativa iba a Ponte de San Clodio. Eu recordo que era unha maravilla naquelas, cando era un rapaz, tiñamos que madrugar porque despois das rogativas había que ir á escola. Eu recordo un ano desta rogativa aí na Ponte de San Clodio, estupeouse o cordón da zapatilla e tuve que ir arrastrando a zapatilla durante a procesión da rogativa. Recordamos con moito agarimo a novena dos gozos de San Antonio, a máis concurrida e esperada da parroquia. Cada noitiña dos gozos era unha verdadeira festa na ponte. Os cativos, escorregando polas lascas, destaca a notable pendente da capela para defenderse das crecidas. O mosteiro de San Clodio fai o autor Frutos un estudio profundo da historia do mosteiro a partir do século X, pasando pola etapa da incorporación do mosteiro á congregación cisterciense de Castela durante o século XVI e metade do XVII, que supuxo a castabilización do mosteiro e a expoliación dos seus bens. Os muros da cerca e a torre da portería na praza aquí de San Clodio, pois mantívose hasta o 1919, a causa da construcción da carretera hasta Riobó, pois desfixéronse os muros, pero quedou todavía a fachada da entrada do mosteiro hasta 1945. Hoxe, aínda que xa non hai entrades no mosteiro, a propiedade do mosteiro pertenece á Orde Benedictina a través do mosteiro de San Ximilián de Samos. Terá razón aquela señora de Leiro que di que todas as mulleres de San Clodio teñen unha costela de Prade, porque resulta que a chegada dos Prades houve un certo lío entre os Prades e a parroquia de San Clodio. En 1902 quedaba San Clodio como priorato independente de Samos e como superiores estiveron, entre outros, o padre Abundio e Gerardo Salvani. En 1933 tiña 10 monxes. O padre Abundio, reputado físico e matemático, pasa a historia da parroquia como o primeiro que puxo en práctica a teoría da inducción electromagnética. O colexio benedictino, instalado no mosteiro, funcionou ata 1930 e marca o comenzo dunha longa etapa de decadencia ata o abandono do mosteiro 60 anos máis tarde. O ensino foi unha gran perda, como di o noso amigo Frutos, a desaparición das escolas de San Clodio desde hai máis de 50 anos. Na historia do colexio benedictino, do mosteiro a partir de finales do XIX, hai dúas etapas. A primeira, desde 1886 a 1891, e a segunda, desde 1891 a 1930. A primeira etapa, a primeira época, foi alumno o padre Samuel Liján, que no libro Retrato Poético da Vida Sanclodiana canta e así o seu colexio. Feliz institución, y es San Clodio por ella
compañía, pueblo mío, te dejo sin alegría. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? Si sé mucho, no sé nada, ya mañana se verá. Y será lo que será. Ya mis amigos se fueron casi todos y los otros partirán después que yo. Lo siento porque amaba su agradable compañía, mas es mi vida y tengo que marchar. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo soñará. Amor mío, me llevo tu sonrisa, que fue la fuente de mi amor primero. Amor, te lo prometo, cómo y cuándo no lo sé, pero te juro que regresaré. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? En la noche mi guitarra dulcemente sonará y una niña de mi pueblo soñará. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? ¿Qué será? Si sé mucho, no sé nada, ya mañana se verá. ¿Qué será? Será lo que será. Y será lo que será. ¿Qué será? Bo día a todos. Moitas grazas a don Celso, Francisco, por as palabras, a Fran, por a súa música e a todos por a asistencia. A primeira idea que tiven para esta presentación foi ver a introducción do libro, un texto que penso pode axudar bastante á súa correcta interpretación, pero logo pensei que esta ocasión ben merecía a preparación doutro específico para o acto, e isto é o que saíu. Resulta moi emocionante presentar este libro aquí en San Clodio, na igrexa onde foi bautizado e onde se celebraron boa parte dos acontecementos máis importantes da miña existencia e da de moitos dos presentes, uns felices e outros tristes, como se corresponde coa natureza abundante da propia vida. Pero teño que recoñecer que nestes días previos inquietáronme esas palabras evangélicas que din que ningún profeta é ben recibido na súa terra. Tranquilizoume pensar que a miña presenza aquí non é para exercer de profeta, ou sexa, de anunciador do que vai vir, senón xusto ao contrario, para presentar un relato que pretende ser verídico do que aconteceu. Pero a presentación deste libro nesta igrexa ten un sentido máis fondo. Marc Bloch, o mestre de historiadores francés, que foi guía principal na confección deste
Se a iso unimos que a historia de San Clodio resulta indisoluble da historia desta igrexa e deste mosteiro, e que a orixe da parroquia rural galega prodúcese sempre en torno a unha igrexa, entenderedes por que falaba do fondo significado deste lugar de presentación, e de aí o meu agradecemento a don Rufino por facilitarnos este histórico e sagrado espazo para a celebración do acto. Agora quixera facer unha distinción que sempre fago cando falo de historia, a diferencia entre pasado e historia. O pasado é o conxunto infinito de feitos que sucederon, mentres a historia é un relato construído a partir dunha selección obrigatoriamente limitada de feitos. Este libro é iso, un relato construído sobre un conxunto de feitos do noso pasado que fun capaz de coñecer a maioría por investigación de fontes escritas. Escribía un amuno que la esencia de un pueblo es su historia, pero la historia comienza con el libro, y antes del libro no había nada. O padre Iján, coa súa historia de Ribadavia e sus alrededores, converteu hai 100 anos o pasado do Ribeiro en historia, e hoxe, con este libro, é o pasado de San Clodio que se transforma en historia. Agora ben, por se alguén apreciase certa fachenda no que acabo de dicir, explicarei que mentre o pasado é único, as historias poden ser múltiples. Esta historia de San Clodio, o mesmo que a historia de Ribadavia do padre Iján, non son máis que a versión da mesma. Ninguna lle pecha as portas a outros, ao contrario, ábrellas, ao facilitar o traballo daqueles que poidan completalas ou incluso relatelas. Pero cuidado, a multiplicidade de historias non transforma en relativa a velocidade dos feitos. Poñerei un exemplo neutro. Podemos darle maior ou menor importancia ás corridas de touros que se celebraban en San Clodio no século XVII, pero unha vez documentadas, o que non podemos é negar que as houbera. Falarei un pouco agora sobre a xestación, os obxectivos e a edición do libro. V.S. Naipaul foi un escritor de Trinidad e Tobago, Premio Nobel de Literatura no 2001. Conta nun ensaio que, en certa ocasión, un editor dos Estados Unidos pediulle que escribira algo sobre as colonias, encargo que ele aceptou pensando que sería sinxelo de facer. Di que cría entón con certa ingenuidade que toda a historia estaba almacenada en algún lugar, pero escribe: encontrei que non había historia local que consultar. Había certas guías que repetían algunhas lendas, entón tiven que ir aos registros, aos arquivos, pero o traballo foi moito: seleccionar papéis, utilizar detalles de 5 ou 6 documentos para escribir un só parágrafo de narración, etc., etc. É un libro que pensaba escribir por meses levoume anos. Conto isto porque haberá que pense que escribir unha historia de San Clodio, ou de Leiro, ou de Beade, se fose o caso, debe ser fácil, base ese sitio que Naipaul imaginaba que existía e copias a parte correspondente. Pero claro, ese sitio non existe. De feito, pode resultar moito máis difícil escribir unha historia deste tipo que escribir unha de Galicia ou de España, non excelente ou innovadora, por suposto, pero digamos pasable, como a dun libro de texto. Para unha historia de Galicia ou de España, sen pretensións, xa está todo feito, basta xuntar bibliografía, estudala e ponerse a escribir. Para unha historia de San Clodio, de Leiro ou de Beade, hai que partir de cero, hai que acudir ás fontes e pasar anos nos arquivos amén de estudar a historia xeral antes de poñerse a escribir un capítulo que sirva para ler. Pero paga a pena tanto esforzo se non vas a cobrar un peso, se poucos apreciarán ese esforzo e algúns incluso te criticarán? Seguramente non o sei. O que podo dicir é que estou satisfeito, especialmente polo que he
mosteiro ou descubrir a documentación do campo da Esprela que demostra que ese espazo é históricamente un comunal de San Clodio, injustamente usurpada a parroquia hai 50 anos, foron todos momentos de gran satisfacción, dos que pagan con creces os esforzos realizados. En múltiples ocasións teño comprobado o gran descoñecemento que existe da historia local, piar fundamental da nosa identidade, incluso entre persoas bastante lidas. Aquí en San Clodio, cando eu era mozote, apenas ninguén sabía que o mosteiro pertencera ao Cister, antes que os beneditinos. Evidentemente, tampouco se sabía que ata o fin do antigo réxime, cando se constituíron os novos concellos, entre os de lei de 1836, San Clodio era a capital da xurisdicción homónima, que englobaba, ademais da parroquia de San Clodio, a de Legosende, a de Vieire, o lugar de súa iglesia de Gomariz e a parte de Cuñas de San Lourenço, a parte de outros lugares máis distantes. Non, a maioría pensaba que o concello sempre estivera en lei e que as cousas sempre foran máis ou menos como se observaba que eran. Ainda no 2001, cando as letras galegas renderon homenaxe a Don Eladio, poucos sabían quen era Don Eladio, xa non digamos canto que era nada. Mais coñecido era o Padre Iján, pero tampouco moito. De feito, en poucas casas había un exemplar da luminosa. En relación con isto, quero atribuir a ignorancia dese pasado que o Colexio de Leiro non leve ningún dos nombres dos dous autores de San Clodio e que fora bautizado no nome de Emilia Pardo Bazán, gran escritora da que eu son lector e admirador, pero que non tiña ninguna relación especial con Leiro, Xico Carballiño, vila na que curiosamente ningún centro educativo levou su nome. Sí, existe un descoñecemento da historia en xeral e da historia local en particular. Hai que considerar que a historia que se aprendía na escola ou no instituto non deixaba de ser unha mitoloxía favorable aos intereses do poder, e non se pense que agora é moi diferente. Esa historia, digamos, oficial, evidentemente contén verdades, pero adoitan ser máis as ocultacións, cando non as mentiras. É algo semellante ao ocorre coa historia local. Se ven aquí as ocultacións adoitan ser maiores. Por que sucede iso? En esencia, porque as cousas non foron tan limpas nin tan sinxelas como se quere facer creer. A pesar do que se diga, se algo lle teme ao poder é a verdade, especialmente a verdade histórica. Non esquezamos que na mitoloxía a deusa da verdade, Veritas, agóchase no fondo dun pozo. Por sorte, esa tendencia histórica dos poderosos a ocultar a verdade sempre estivo ameazada polo anhelo de verdade que caracteriza os humanos. Esa ansia por coñecer o verdadeiro que é parte fundamental do camiño da liberdade. De aí a promesa evangélica, a verdade faráos libres, que convertida en crenza está no cerne do racionalismo e do liberalismo. E por iso mesmo, xa centrándose no campo da historia, o padre Feijóo establecía como obxectivo principal do historiador acertar con lo que máis importa, isto é, con a verdade. E ese, nin máis nin menos, foi o obxectivo principal deste libro. Agora ben, non pensedes que isto é fácil. Como dicía Samuel Johnson, un sabio inglés do século XVIII, a persecución é unha proba pola que debe pasar sempre a verdade. Unha proba, engado eu, a que non adoita ser sometida a mentira. Este libro, como toda a historia que se crece, contén algunhas verdades incómodas, pero eu aprendí en San Xoán, en Cervantes, en Unamuno, en Castelao, que sen verdade non pode existir verdadeira liberdade e que a mentira sempre é unha puñalada no corazón dunha sociedade. Con respecto á edición, a parte de agradecer o trato que sempre me dispensa a editorial Andavida, quero dicir que este libro nin buscou nin tivo subvención de ningún tipo. Convencido de que nada se dá de balde neste mundo, non son amigo da cultura subvencionada. Eu por escribilo xa cobrei o mesmo que cobrou o padre Iján ou Don Eladio por escribir
XVI, cando aquí se instalou un dos 3 colexios de artes da Congregación Docista, mérito que a bibliografía adoita outorgar a Monte de Rama en exclusiva, pero que tamén tivo San Clodio. E a finais do século XVIII atopamos un dato espectacular. O número de estudantes de carreira superior que tiña a xurisdicción de San Clodio superaba o que tiña a propia cidade de Ourense ou a vila de Ribadavia. 29 tiña San Clodio fronte a 24 que tiña a cidade de Ourense e 21 que tiña Ribadavia. Parece incrível, pero o censo de Florida Blanca non mente. Ainda no primeiro terzo do século XX, algunhas casas de San Clodio eran pensións de estudantes que se formaban no colexio benedictino que se instalou aquí a finais do século XIX. Institución pola que pasaron o padre Samuel Leiján, o padre Fausto Meijeiras, don Alejandro Cerecedo ou don Benito Vázquez Feijó, por citar só algúns dos naturais da parroquia. Logo do peche do colexio, continuaron esa tradición educativa os magníficos mestres que tivemos, entre eles don Ceferino Pérez, don Celso, e don Lucio Vázquez, na Escola de Nenos, e doña Matilde Araújo e doña Matilde López Cuba, na de Nenas. E por iso San Clodio, ata a triste desaparición das súas escolas, foi casi sempre a parroquia con máis estudantes de bacharelato do Concello de Leiro, a pesar de ser das máis pequenas. A segunda reflexión refírese a algo que me resultou especialmente gratificante, que foi recuperar do pozo de esquecemento o nome de numerosos veciños, de algún dos cales creo que xa só eu tiña noticias da súa existencia. Para estampalos en papel xunto co doutros cuxa memoria xa se estaba perdendo. Por citar a luz, o abade Rodrigo de Sanxés, último abade medieval do Mosteiro, promotor da construción da Ponte San Clodio a finais do século XV. O licenciado Araújo, cuxa vida no século XVI exemplifica como a poucas a da emerxente fidalguía. O padre Beremundo Dieguez Arias, de Cabanelas, verdadeiro refundador benedictino do Mosteiro. José Cerviño de Cotobade, mestre canteira e patriarca xunto co seu irmão Pedro, dos Cerviño que se instalaron por estas terras. O señor Amando Fraiz, zoqueiro e músico, un dos persoeiros máis célebres do San Clodio de principios do século XX. O padre Ofilón, último superior de San Clodio e primeiro párroco de Leiro, que non merece a desmemoria a que foi sometida a súa obra. Ou o tío Serafín, o meu verdadeiro mestre intelectual, cuxa vida exemplifica moi ben as injustas persecucións que se deron neste país. Esta recuperación é un xeito de volvernos a ter connosco e de enriquecer a nosa vida. Aquí quero lembrar unhas fermosas palabras do filósofo alemán Walter Benjamin, que di: na historia é tarefa máis ardua honrar a memoria dos seres anónimos a das persoas célebres. A construción histórica debe estar consagrada á memoria dos que non teñen nome. Tamén figuran bastantes nomes da nosa xeración, confiando en que dentro de 100 anos algún descendente foi de alegrarse tanto como me alegrei eu por libros do padre Iján ou atopar referencias con nomes e apelidos dos nosos antepasados, porque, aínda que o Eclesiastés declare con escepticismo que todo é efémero neste mundo, que non hai memoria dos devanceiros e que tampouco
Tiven a vocación do estudo e da lectura, non a de escribir, que é moito máis tardía, secundaria e prescindible. Así, as citas que aparecen neste libro, desde a primeira, un aforismo latino de Unamuno, que proclama que sen amor non pode haber verdadeiro coñecemento, ao contrario do que pensaban os escolásticos, a última, da regra de San Bieito, inducindo a laboriosidade. Todas esas citas, digo, son un xeito de agradecemento aos libros e aos autores que me instruíron e me instruen e que aquí aparecen representados por uns poucos dos apreciados. Como última reflexión sobre os contidos, direi que se ben se trata fundamentalmente dun libro de historia, tamén reserva un espazo para as memorias, as emocións e os sentimentos, e que esa parte máis literaria non resulta como unha monografía histórica, pero coido que incrementará o interese para o lector, porque a ciencia non o cubre todo. En canto á lectura, recomendo que cada un, visto o índice, comece polo capítulo que a priori lle suscite maior interese. Logo confío en que a curiosidade o irá levando aos outros. Por lo demais, nunha obra tan ampla con tantos datos é inevitable que existan erros, especialmente naqueles relatos que teñen orixe na memoria da xente ou en contos tradicionais da parroquia que cada un relata o seu xeito, pero para os que a importancia non está tanto nos datos concretos como na súa exemplaridade ou na súa ensinanza. Solicito, por tanto, certa indulgencia cos posibles erros e aquí valería unha reflexión, valería unha petición que facía Montesquieu no prólogo do famoso Espírito das Leis. Escribía: pido que non se xulgue pola lectura dun momento un traballo de 20 anos. Xa remato. Johann Vermeer foi un gran pintor holandés do século XVII. Entre os cadros máis apreciados ten retratos como a leiteira ou a moza da perla, pero o máis famoso é, sen dúbida, Vista de Delft, unha panorámica paisaxística da súa vila natal. Para Proust, un dos máis grandes escritores de todos os tempos, era o cadro máis famoso do mundo. Porque Vermeer conseguira plasmar o mesmo a emoción da terra natal, do escenario da infancia, única e verdadeira patria do mundo. Non se trata dunha paisaxe espectacular, nin de especial beleza, incluso ten as súas imperfeccións, porque a terra natal, como nai que é, non precisa ser a máis fermosa para ocupar o centro do corazón dos fillos. Nese cadro, todo ten a sinxeleza e o encanto do familiar e transparenta o suave cariño que o